Na derradeira fin de semana do mes de maio vaise celebrar a quinta proba das 20 marcadas no calendario galego da Mini BTT. Vaise celebrar aquí nas instalacións do Campo de Leiro en Ribadumia. Nesta actividade deportiva participarán nenos de entre 5 e 14 anos que terán que superar diversos exercicios neste circuito que non se inclúe interior do recinto. Os veciños da zona van colaborar co evento permitindo que algúns dos treitos se dispute en zonas de monte. Os circuitos estarán adaptados á idade dos participantes. Intentaremos para os rapaces máis pequeniños pois un circuito máis fácil, para os máis grandes pois xa intentaremos sacalos, o sea, ainda estamos traballando no circuito, hai que calcular os tempos e todo eso, pero xa o faremos por aquí polos arredores do sitio onde estamos traballando habitualmente. Na proba, a organización agarda que haxa alo menos 300 participantes, aínda que no seu horizonte marcan un reto, chegar e mesmo superar os 400 inscritos. Van a vir aquí ese 27 de maio pois as escolas de toda Galicia, 350 nenos, ao mellor podemos sorprendernos, temos ese récord de 400, o ano pasado houve unha proba que tuvo 450 nenos, e bueno, ese día Ribadumia vai ser o capital do ciclismo do Mini BTT, da promoción, 5 categorías masculinas, 5 categorías femeninas. Pro concello que a localidade poida acoller unha proba deportiva desta magnitude é todo un orgullo, moito máis, segundo din, despois de que pasases un ano dende a posta en marcha da Escola de BTT de Ribadumia en colaboración con Armenteira e Punto. Despois de empezar pouco menos de un ano, pois a día de hoxe que podamos presentar unha proba deportiva deste nivel e que haxa pois tantos nenos e tantas nenas de todo Galicia, pois a verdade o Concello de Ribadumia, eu creo que a organización temos que estar moi contentos porque, bueno, pois de alguma maneira pois é un logro conseguido moi importante. O evento vaise celebrar o vindeiro día 27 de maio, entre as 9 e as 10 poderánse formalizar as inscricións. A primeira das probas arrancará contra as 10:30 da mañá.